Neste exercicio imos traballar un pouco con rectas. Para iso imos dibuixar un tabuleiro de Bagchal. Aquí estou na páxina a que vos fago referencia nos documentos dos exercicios. Vedes que tedes todas as regras e algunha explicación sobre o xogo e sobre todo o que nos interesa, o tabuleiro. Este tabuleiro é un cadrado que nos imos facer de 16 por 16 centímetros que está dividido horizontal e verticalmente en 4 partes iguais. Despois ten dúas liñas que van de esquina a esquina do cadrado e un rombo formado por liñas que van de centro a centro de calado deste cadrado. Ben, iso lédelo vos e nos imos pasar a facer o tabuleiro. Para iso abro un novo documento de QCAD que eu xa teño aquí aberto e vai ser moi importante que nos fixemos neste exercicio na grade. Cada punto destes, na vista actual, ten 10 milímetros de diferencia entre un punto e outro, tanto nas X como nas Y. Pensade que depende da resolución da vosa pantalla, podemos ter unha apariencia de que estas separacións da grade non son iguais, pero pode ser unha deformación da pantalla. Entón, o primeiro que facemos, imos ao menú liñas, seleccionamos rectángulos e co botón de forzar a grade, de forzar a rejilla pulsado, nos poñemos na orixen de coordenadas e nos movemos hasta os puntos necesarios, que neste caso para facer o cadrado de 16 por 16 a 10 unidades por milímetro, digo, a 10 milímetros por centímetro, pensade xa canto ten que ser. Ben, facemos o cuadrado das dimensións que nos queremos e xa temos o exterior. Agora volvo ao menú principal, escollo facer liñas entre dous puntos e vou facer as divisións verticais coas unidades correspondentes de separación co extremo, unha liña, botón dereito para soltar, outra liña, botón dereito para soltar e outra liña. Así está unha. Agora, as horizontais, vamos facer unha coa separación correspondente e esta do centro vou cambiar. Vou ensinarvos esta ferramenta que ten aquí, forzar ao centro. Si pincho nesta, vexo que agora solo me deixa poñerme como o cursor, solo me deixa poñerme como orixen nun punto central de calquera entidade. Vedes? O centro desta liña horizontal final, ou este centro, neste caso, podería ir xa sin contar unidades de centro a centro, ainda que neste caso, por ser moi sinxelo, non é preciso. Volvo para atrás, forzar rejilla e fago a última liña horizontal e solto. Agora as liñas de esquina a esquina, esta X que se fai no medio do cuadrado, e agora o rombo de centro a centro a centro a centro e a centro. Xa está. Aquí tedes o tabuleiro dibuixado. Pensade que hai moitas formas diferentes de facer. É bon que exploredes un pouquiño nas opcións de liñas e tanto tamén nas opcións de forzado para estudiar as distintas posibilidades que teríades de facer este exercicio. Unha vez o teñades rematado, ficheiro, guardar como, lle poñedes o nome que lle veña ben e guardades no cartafol, neste caso é unha miña carpeta persoal correspondente a acabado. Agora a xogar un pouco.